estamos aquí nais, pais, profesores, estudantado, porque creemos que a LOMCE é unha lei que crea un retroceso, é unha situación moi preocupante para o futuro da sociedade. Estamos a hipotecar o que é a vida dos nenos e das nenas que no futuro serán os que xestionen esta sociedade, e é unha lei retrógrada. O único que lle falta son fornos crematorios para acabar co ensino público. E hoxe os pais estamos aquí reunidos para pedir que por favor quiten esta lei segregadora, esta lei que pecha as portas á educación aos nosos fillos. Aquí hai moitos pais que, como a min, están a protestar porque os seus fillos teñen que enfrentarse a unhas reválidas que non supoñen unha mellora na súa educación, senón unha eiva e unha criba para toda a enseñanza pública de calidade.